Pues así de contenta estoy porque es viernes, ha salido el sol y hoy vengo cargada de muchísimas cosas súper interesantes, como siempre tratamos aquí. Y para empezar este viernes, en Plato Abierto, vamos a hablar de teatro, porque Deste Xeito Producións trae una comedia muy actual, muy de actualidad. Señores, una comedia pues machirula, como dicen ellas mismas. Presentamos ya a Estefi. ¿Qué tal? Hola, Estefi. Como estades? Que tal? Nadia e Ana. Hola, que tal? Que facedes na ficción de irmáns, verdad? Sí. De irmás, sí. Explicádeme un poquinho para a xente que aínda pode ir a velas mañá e o domingo. Explicádeme un poquinho de que vai esta comedia así tan de actualidade. Pois, a ver, nós somos tres irmás xemelgas, trivitelinas, refírome, a ver, somos moi distintas entre nós, e na afición somos xemelgas. Que sucede? Que a nosa nai, que era unha hippie estupenda, tivo pois unha noite tola na comuna de Negueira de Muñiz e nacimos nós. Entón, nós, durante toda a peza, o que tratamos de presentar ao público é ver como estas mulleres tan diferentes se relacionaron durante o longo da súa vida pois cos distintos homes cos que foron trabando contacto, e ver pois un pouco pois como son eses homes e sobre todo como están os homes agora mesmo afrontando todos os cambios que se están a producir pois polo feminismo, non? Claro, non sei se tamén unha comedia así picantona ou se ten así algunha traza, porque entendo que é comedia, evidentemente, pero que é o que máis destacaría desa o mellor? Xa que, bueno, é moi de actualidade o que dicides, pero que destacaríais da obra? O que máis os chama... Entra. Eu? Vale. Sí, cando queiras. Os tres temos aí que facer acordos visuais, ti e eu. Bueno, pois eu penso que a peza o que ten son como dous eixos de acción, non? Por un lado, o que di Ana, que son as propias relacións entre estas catro mulleres, non? Tanto a relación nai-filla, que é moi importante, non? Como a relación entre as irmás, non? Os seus afectos, quereres, rencores, bueno, un pouco toda a súa historia, non? Un gran reencontro entre estas catro mulleres. E, por outro lado, como dicía a compañeira tamén, pois utilizamos estas relacións que tiveron con diferentes homes na súa vida, pois para mostrar diferentes posicionamentos que están a ter os homes fronte ao movimento feminista con moito humor, non? Filtrados entre a comedia, pois de construcción, de masculinidade, aliades de diferente procedencia, pois eso, o machismo de sempre. Sí, é que imagino que tamén, bueno, documentación tedes, porque ahora hai cada gurú tamén, non? Nas redes sociais, sí, hai cada iluminados por aí, que claro, imagino que tamén pudisteis beber un pouquiño tamén desa actualidade, non? Sí. A ver, o proceso xorde un pouco de improvisacións nosas, é dicir, cousas que nós vivimos nalgún momento e que nas sesiones de improvisación ian saindo. Por exemplo, pois a mí me pasou unha vez que conocí un tipo que me dicía que non sei que, entón era como, ja, de verdade te pasou iso? Entón empezamos a improvisar en torno a esa idea, non? Por iso creo que, como son as vivencias nosas, ou de amigas, ou de xente, pois a mí me pasou que uno díxome que non sei que el non, que as mulleres non podíamos estar aí nas... no de Semana Santa, nas cofradías, porque es que iso de homes e de home de toda a vida foi así. Entón, jajaja, pois sí, veña, imos a improvisar esa situación. Entón, a partir desas improvisacións, pois ian surdindo un pouco algunos dos personaxes que temos aí unha galería de frikis de moito cuidado, porque nos facemos tamén de eses homes que atopamos na nosa vida, levados un pouco a parodia. Por iso penso que a xente que vai a vela pode sentirse identificada. Iso me pasou a mí tamén, iso dixeron a mí, un novio que tiña, cosas así. Que parece como moi de antes, pero non, é que hai contestacións que son moi arcaicas e non, son igual da semana pasada, están moi ben. Pero tamén quero resaltar que o que sí que non é improvisación é que estas rapazas non son de Galicia, non naceron en Galicia e que ben falades o galego, non? Porque ademais a obra é en galego, o sea, ten mérito tamén, eh? Sí, moitas grazas, moitas grazas. Sí, tanto Nadia, bueno, Ana si é galega, tanto Nadia como a min somos de fora, levamos aquí un montón de anos, dada a nosa profesión como comunicadoras,
dentro do sistema cultural galego, pois parecenos toda unha honra tamén aprender a falar a lingua e, bueno, pois actuar en galego. Pedimos que nos perdonedes, se non é perfecta, porque a min hai cousas que ainda me custan bastante, como isto, a alternancia das vocais, todo iso. Sí, sí, os pronomes e todo iso, os complementos, bueno, eso, pásanos a todos os que levamos aquí de sempre e aínda así pasa. Rapaza, non sei se tedes algunha obra máis pensada de cara a verán ou outoño, xa algo así pensado? Bueno, vou responder eu como produtora da peza. Bueno, ademais desta obra temos outras 4 actuacións en xira tamén, vale? Entón, de momento non estamos ca seguinte creación, porque aínda é moi recente, señores, bueno, está recién traída a vida, recién nacida, pero sí que estamos en xira con Feminísimas, que é outra peza nosa, Running, Neura, que son 4 comedias máis da compañía. Así que, bueno, en verán estaremos con todas estas outras xiras ao mesmo tempo que señores, non? Que ben. Todas estas vanse poder ver tamén no mesmo sitio, non? Na Sala Ártica, aquí en Vigo. Xa estiveron, porque son anteriores. A máis nova, digamos que estamos a falar da creación máis nova da compañía, que señores. Claro. Unha vez máis, problemas do directo, non? Eu tiña aquí apuntado Sala Ártica e xa pensei que era todo. Pero vamos a recordar, entón, a hora na que é o fin de semana, e por se a xente que coincide co Día das Letras Galegas, entón tamén é un pulo tamén para ir a ver esta obra, moi de actualidade, con moito humor, según parece. Dicídeme, rapazas, que días eran? Bueno, ademais este fin de semana, pero as horas. O sábado e o domingo ás 8 da tarde na Sala Ártica. Na Sala Ártica. Sí. E poden buscar as entradas na web, non? Da Sala Ártica. Da propia Sala Ártica, sí. E tamén o propio día, indo un pouco antes, se queda sitio, poden ir, verdade? E vou collelas con anticipación para coller un bo sitio e ademais que saen mellor de prezo, tamén, sempre. Claro. Venta anticipada. Exactamente, moi ben. Pois, moitas gracias por vir, rapazas. Estefi, Ana, Nadia, Sí. que vaya moi ben, que tenades moito éxito, e a próxima xa sabemos onde estamos. Pois Moitas moitísimas grazas a ti. grazas. Un placer. Nos, agora, cando me enfoquen os compañeiros, digo xa, moi ben, pois agora quedades co libro Vigo, un lugar no mundo, un libro de ilustracións, para que tomen nota. No quieres Vigo porque sea perfecto, lo quieres a pesar de que no lo sea. Esta es la primera frase del nuevo libro de Javier Ferreiro y Manuel Cortizo, que enseña la ciudad tanto para el ojo de los vecinos como para los turistas. Es que en realidad no existen ciudades perfectas, ¿no? Pero sí existen afectos que se construyen en el sitio en el que vives. Yo soy vigués, ejerzo de vigués, y lo que decía antes, me siento un poco en deuda con mi ciudad, ¿no? Y este libro creo que puede contribuir a dar a conocerla, no solamente a los vigueses de una forma distinta, sino a la gente que venga de fuera. Que también podrán admirar las 200 imágenes de Manuel Cortizo, captadas en blanco y negro para retener la esencia viguesa. La esencia de todo está en la luz. La luz es lo que persigue el fotógrafo y la mayoría de las fotos fueron tomadas con una luz cenital, a las 12 o 1 del mediodía, por eso esas sombras y se obtiene esa textura en las fotos que de otra forma no sería posible. Para este trabajo el fotógrafo tomó unas 3.700 imágenes de la ciudad, rescatando las que forman parte de este libro que muestra los lugares más emblemáticos y también los menos conocidos. O sea, en lo que había que incidir es que hay que vivir las ciudades con humanidad, con humanismo, ¿no? Y el humanismo tiene que estar presente en cada rincón de la ciudad. Por eso, cuando haces un libro sobre Vigo, tienes que intentar abarcar todo lo que es Vigo, no solamente un espacio concreto, los edificios más emblemáticos, ¿no? Porque el humanismo tiene que estar en cada sitio, en cada rincón. El libro cuenta con el apoyo del Gobierno autonómico. Por eso, en la presentación de este miércoles en el Viturbia Café, la consellera do Mar, Marta Villaverde, puso el foco en la combinación entre la reflexión emocional y visual de los autores, a una obra viguesa con identidad propia. Y aquí seguimos, un viernes más, falando tamén en galego, porque agora imos falar de algo que me gusta moitísimo, como é o cine. E aquí vamos falar de cine co Festival de Cannes. E saludamos xa a Alfonso Pato, o director, e a Fon Cortizo, cineasta.
Hola, moi boas. Hola, boas. Rapaces, que tal estades? Pois maravilla, de maravilla aquí contigo. Bueno, claro, estaba falando en galego, pero nada, no idioma non que sintades cómodos, eu cámbiome. Mentres non se en inglés, non? Que eso solo cos turistas. Bueno, o Festival de Cannes, 19 ao 23 de maio. Como está indo? Que todos os preparativos están listos? Sí, este fin de semana temos o que chamamos a previa do festival, que empeza precisamente este venres, hoxe venres ás 7 da tarde, bueno, co foco de Paulo Carneiro, que é un cineasta portugués o que dedicamos aí este ano o noso foco, e hoxe ás 7:30 empezamos no Salón de Plenos do Concello. Mañá estará de novo outra peli de Paulo Carneiro ás 7 e despois a inauguración da exposición de moitas obras inédita de Víctor Coyote, do que fixo de cartelería para cine, storyboard, etc. E logo, a partir do vindeiro martes, xa arranca todo o gordo do festival. 100 obras, 30 estrenos, faledes de moitas temáticas, entre elas a emigración, verdad, Fon? Mírote achí porque ti tes, apunteino, porque igual digo mal, mon, autre, mamán, igual non está bendito. Pois en este caso o que mellor pode dicir o título é aquí Alfonso Pato porque é o que sabe francés. Eu diría mon autre maman, pero mon autre maman. Bueno, a outra nai, non? A miña outra nai. Si, é un relato super breve, non? Dura 2 minutos e medio, unha película, micropelícula, na que en 2 minutos e medio, para min, o gran logro que ten esta peza é que conta unha historia, e unha historia bastante profunda, unha historia casi dunha vida, non? E na que consigues empatizar con a protagonista, que é unha muller francesa que busca a esa outra nai, non? A unha galega emigrante en París que a coidou cando era pequena. E con esto xa creo que non te podo contar máis porque son 2 minutos e medio. Claro, é que precisamente hablando de curtas, para vos, que ten que ter unha curta para que teña éxito? Porque ao final, en un espacio pequeno, tes que contar unha historia, tes que atrapar aos espectadores, que se queden pois con algo. Entón, que clave, o sea, que aspectos ten que ter, según a vosa opinión, para que a historia pois perdure no tempo, por exemplo? Bueno, en casa sempre decimos unha cousa que pode parecer unha perogullada, pero que ao largo do tempo levounos pensar que a mellor curta é unha curta. Quer dizer, que alguén que en 10, 12, 15 minutos, digamos, pensando en curtas, pois non conta unha historia, pois xa o mellor o que son 25 minutos para unha curta, digamos, de ficción, non? Falando, non curtas de non ficción, como é o caso da categoría Furacans, que aí xa é, bueno, unha cousa que permite máis contemplación, minutados moi largos, outra cousa que capacidade tamén de resistencia e do espacio do espectador. Este ano, por exemplo, vamos a homenaxear a Jaione Camborda, que é a nosa premio de honor, que é a primeira muller que moitos, en todos os anos de historia, a primeira española que ganou a Concha de Ouro en San Sebastián co Corno, e vamos facer un foco dela, das súas pezas curtas todas, non? Que son o mellor 10 ou 12 curtas, onde terá algunha sorpresa, algunhas que pasaron polo Festival de Cannes, algunha inédita, e aí tamén, isto enlaza coa pregunta que me dis, se ve a construcción dunha cineasta, como experimentas, como buscas recursos que logo aplicas nas túas longametraxes, como foi aí o caso dela, non? Entón, bueno, eu sempre recomendo aos cineastas que empezan que non fagan moito minutado se non teñen moita experiencia, porque se erran vais a notar menos tamén. Igual 2 minutos e medio, como é o meu caso, é moi extremo, porque eu pensaba, a clave do éxito, pois eu creo que facer unha curta de 2 minutos e medio non é moita clave do éxito, porque de algún xeito parece que hai unha medida estándar, non? Un peso estándar da curtametraxe que ten que estar entre os 8 e os 20, que non te pases moito dos 20, non? A pesar de que curtametraxe esa ata 30 ou depende en que ámbitos incluso máis. E, sin embargo, 2 minutos e medio parece como moi pouco, non? E eu, sin embargo, parece máis complicado, non? Contar unha historia en menos tempo todavía, non? Eu creo que nas curtametraxes non hai claves de éxito,
O que sí que me parece importante que o formato curtametraxe, o caso de Jaione Camborda que comentaba Alfonso, é moi clave e moi significativo, é que teña esa capacidade de experimentar, non? Que a curtametraxe, aí podes arriscar, non? Nunha película, nunha longametraxe de 90 minutos onde hai un orzamento increíble, enorme, gigantesco, pois a capacidade de experimentar, de probar, de arriscar, pois é moito menor porque tes unha responsabilidade maior tamén, non? Pero na curtametraxe sí que podes, non? Probar as túas ferramentas como cineasta, poñelas en xogo e ver como funcionan, non? E como se relacionan co espectador. E para min o éxito dunha curtametraxe é que alguén o reciba e lle emocione, lle diga algo, lle evoque algo, non? E que ti como cineasta tamén aproveites para medrar, non? Claro, que moitas veces parece que infravaloramos as curtametraxes e a mí me pareceme pois máis complicado eso, comprimir todo nunha historia, que tamén os quería preguntar, xa que estamos falando desto, que vos parece máis difícil, facer chorar a alguén por estar vendo algo bonito ou por ser algo triste? Que para vos, por exemplo, que é máis complicado, facer chorar a alguén por algo que é triste, que o que está vendo é triste, ou chorar de felicidade, de que a curta, en este caso, por exemplo, está llegando a uns niveles de felicidade? Eu creo que é difícil as dúas cousas, o que hai é que ti como cineasta transitas unhas emocións mellor que outras, non? Porque ti como persoa, pois seguramente teñas máis tendencia a melancolía, a nostalgia ou a alegría, non? Pois temos persoas de todos os tipos, non? E como cineastas, pois sucede o mesmo, hai a xente que lle costa moi pouco facer rir porque ten esa capacidade e a xente que lle costa moi pouquiño pois emocionar, non? E, ao final é analizar cales son as túas fortalezas, non? E o que te sale, non? Porque moitas veces facemos as curtametraxes que non salen, non? E a mí me parece que, bueno, pois que cada un ten que aportar deixar a súa pegada, non? Sí, no, é dicir, a mí é importante, eu creo que teña a capacidade de provocarnos unha emoción, sexa do tipo que sexa. Quero dicir, este ano en competición, pois na categoría de FON, ademais, temos a estrela de Ángel Suánces, que é unha historia sobre a súa familia, sobre a memoria, temos historias máis relacionadas co despoboamento, como son a de Candela Conde ou a de Arturo Franco, e, bueno, e despois tamén na categoría de ficción, pois temos moitos cineastas que aí a categoría de ficción, por exemplo, pois sí que podes adentrarte máis no humor. Temos aquí un caso do cineasta vigués Guillermo Oliveira, que estreamos en Galicia Cara de Cona, unha das curtas, por certo, máis nominada aos premios Fugaz, que saíron onte as nominacións, que son os premios de curtametraxe. E hai, bueno, curtametraxes que no fondo provocan aí moitas emocións diversas, non? E dentro da emoción hai emocións máis positivas ou hai emocións máis negativas. Hai unha curta brutal que tamén temos estrela en Galicia que se chama María Rita, dun cineasta que vende facer videoclips para rapeiros, que se chama Juan Barbazán, e que é tremenda, de unha curta máis de aspecto social, pero tamén provoca emocións duras, non? Eu creo que o bonito é que non te quedes aí sin pensar nada, cando acaba unha curta, que non che provoque nada, eu creo que é o peor, non? Que che provoque algo en positivo ou en negativo, non? E o bonito é cando vas a Cannes, non? E de repente este cóctel funciona, non? E te metes nun dos galpóns, non? E hai, pois, historias de todos os tipos, dende o humor ata unha película social, e sobre todo isto que fai Cannes tamén, que combinar todo isto con o puro disfrute, a pura diversión, non? Con esa programación tan ben feitiña, non? Que combina música e cinema dunha forma que penso que só en Cannes o podes vivir, non? E, bueno, que hai que ir sobre todo ir ás curtas, non só vai a esos concertos que... Claro, o sea, estamos falando aquí da importancia das curtas e do que transmitir en pouco tempo, como non vai ir a xente. Para despedirme tamén, quero enseñar, que justo me estaba pasando, Cancine, que é o primer xornal oficial do festival, é o primeiro? Sí, xa leva, a Cancine debe ser dos periódicos en galego que leva máis tempo, que dura máis tempo, porque é anual, e aí, bueno, hai entrevistas con Julio Meden, que é o noso cineasta que vai estar nos coloquios, ca propia Jaione, con Janet Novás, que é a actriz nosa da aldea que homenaxeamos tamén este ano, con moitos dos músicos, con Denis Jures, con Aurora Beltrán,
con Arizona Baby, con Víctor Coyote, que tamén vai actuar, con The Homens, bueno, con Paulo Carneiro, que é o cineasta que facemos a competición oficial, onde están os xurados, que está tamén, bueno, Miriam Gallego, que estuvo nominada aos Goya por Romería, directoras como Sonia Méndez, como Lorena Iglesias, como Julia de Paz, que vai ter a apertura do festival coa película La buena hija, que vai estar ela, que vai estar Julia Millagrán, bueno, en fin, un montón de cousas que están aí no periódico que temos, que se distribuye por toda a xente que ven ao festival. Pois genial, sí, é o que estou vendo. Pois, nova edición do Cans, do 19 ao 23, no Porriño, con toda unha variedade xa non só de films, senón tamén música e, sobre todo, un amor por un cine que non entende de minutos, non? Bueno, e que é un festival que é referencia para todo cineasta galego. Eu creo que Cans é ineludible, non? É onde nos atopamos moitas veces, xente que non ves, aí te atopas porque é o centro de reunión, non? Da curtametraxe galega, pero tamén das cineastas galegas. E este además vamos a engadir un gran encontro profesional que promove coa Zona Franca de Vigo, que é a presentación do Hub Audiovisual da Zona Franca, que o xoves a mediodía a unha vai reunir a casi 100 profesionais de Galicia, de Portugal, directores, cineastas, guionistas, produtores, que van a estar ali no Torreiro de Cans compartindo un networking, conocendo ese proxecto do Hub Audiovisual. Pois con todo iso nos quedamos, que vaya todo moi ben, por máis edicións, non? Esperemos. Moitas gracias, rapaces. Nos agora unha pequeña exposición falando de Rosalía Ilustrada. La exposición Rosalía Ilustrada se inauguró este martes con parte de ese elenco de ilustradores que plasmaron las obras de la autora. Nada, eu cando tuven que escoller o poema, xustamente escollín o poema por qué? Porque, bueno, fala dun problema que seguimos tendo hoxe en día, como é os desahucios e as diferencias de poder e as desigualdades que a xente pobre padece. Se trata de un proyecto que inició la Fundación Rosalía hace unos 20 años con Ana Blanco y el comisario de Fausto Isorna, con una exposición y un libro. Ahora, en 2026, se recupera con la creatividad de 35 artistas con diferentes visiones y técnicas. Diferentes tendencias, diferentes visións da obra de Rosalía de Castro, diferentes técnicas, pero eu creo que é unha mostra moi diversa, sí, pero tamén moi valiosa e moi rica. Recuperamos o proxecto anterior e, de algún xeito, enriquecémolo con novas achegas. Aquí hai ilustradores xa ben coñecidos, clásicos, Miguel Anxo, Prado, por exemplo, ou decir, e incorporamos a outro clásico dos nosos tempos, como é Davila, non? E despois hai autoras novas, como a propia Bea, poño por caso, o Iria... En esta inauguración participaron Luisa Sánchez, vicepresidenta de la Deputación de Pontevedra, Miguel Ángel Santalices, presidente del Parlamento de Galicia, y José López, conselleiro de Cultura, que ensalzó el patrimonio gallego. Non me canso nunca de decir que este tipo de representacións artísticas nos fan poñer o foco no realmente importante, no que realmente nos trouxe hasta aquí, no noso gran e rico patrimonio cultural, do que estamos inmensamente orgullosos, polo que representamos a nivel nacional e internacional. Eu creo que non hai mellor forma de coñecer e recoñecer o que somos os galegos que velo con certa distancia, non? Velo viaxando, velo coñecendo distintos partes do noso territorio, do noso planeta, e darse conta de como nos ven dende fora, non? La exposición Rosalía Ilustrada estará abierta al público hasta el 12 de junio. Y para terminar este viernes lleno de cosas culturales, como no, íbamos a hablar de música. Y os voy a presentar a estas dos chicas, que son Marina y Claudia, que juntas forman Abril y presentaron ahora su debut, su primer disco, llamado Medrar, el 8 de mayo, reciente. Entonces vamos a conocer más sobre este nuevo disco. Rapazas, como xurdiu, que podemos encontrar nel, que música facedes?
Pois nós facemos música tradicional, sempre traballamos coas melodías de canto tradicionales de Galiza e a partir de eso pois facemos un pouco o que nos vai nacendo, un pouco o noso estilo. Sí, mesturando, bueno, con diferentes instrumentos e aportando así un pouco, bueno, de sonoridades máis actuais tamén. Que instrumento tocades? Violín? Eu toco o violín, son a que fan aí os acompañamentos, ela logo tamén toca un pouco o violín. Sí, o sea, ela toca o violín e fai os coros e eu canto, toco o percu e fago como un acompañamento a veces co violín tamén. Como que nos compensamos. O sea, facedes a música e as letras. Que tal foi este, bueno, actuades na sala... En que sala foi? Rebullón. Rebullón. Aí imos. Sí, que tal foi? Como foi a acollida? Foi bastante increíble, a verdade, porque pudemos contar con unha equipa de traballo xigante que fixo a escenografía, a posta en escena foi moi chula, viñeron as colaboradoras do disco... Bueno, a verdade é que houve unha acollida moi guai. Foi todo unha festa. Sí. Sí, non, eso vos anima de non a seguir facendo este tipo de música. Ademais que agora, sí que é verdad que antes parece que non a música galega como que estaba máis, eu creo que orientada pois un público maior ou así, e se poden hacer auténticas virguerías cos sonidos tradicionais. Estamos vendo que pasou rondallas, o sea, rondalla, que se poden facer temas actuais con ese tipo de son. Vos que estades pois co violín e así, bueno, instrumentos tamén, por outra parte, dicilo, complicados, non? Porque o violín, hombre, eu sou moi patosa, pero o violín, cuidado, Ten o seu. Ten o seu aquel, sí, leva anos, pero bueno, nos tivemos moi boas mestras, en concreto, nos estudiamos aquí na ETRAD en Vigo, ambas fixemos violín e ela tamén fixo canto, e ali aprendimos a utilizar os nosos instrumentos para a música tradicional, non só eu tamén viña de estudiar aquí en Malleusis de formación clásica e logo aí pois aprendín como a desaprender todo o que aprendera da técnica clásica e a facer o xeito tradicional e a verdade é que, bueno, é máis divertido tamén, se pasa moito mellor. Claro, eu sí que é verdad que escoito bastante música galega, xusto, non os conocía, agora sí ya os coñezo, pero non sei se, por exemplo, este disco, porque sí que hai moitos discos que son, pois, que falan moito de tema do populario galego, de maxia, de todo todo ese mundo como máis místico. Vos o caso que son máis letras, música máis realista, que tampouco quero dicir realista, pero bueno, eu que sei, falades do amor, falades da ruptura, falades da perda, de que falades no disco? Pois falamos un pouco de todo iso, non? Como que ao final o disco chamase Medrar e fala un pouco da evolución que imos facendo nas nosas vidas, tanto no persoal como no musical, e das trabas que te vas atopando nela e nas cousas que sacas en claro que queres seguir mantendo o resto da túa vida, non? Entón, bueno, fala un pouco de todo, non? Das amizades, do desamor, de apartar a xente que che fai mal, da xente que non está, bueno, un pouco así, bueno, pois falando das cousas que creo que nos pasan a todas na actualidade, non? Que son temáticas que sempre estiveron, pero sempre chegadas ao noso punto de vista, non? Ao noso persoal e que fale un pouco do contexto que nos tocou a nos vivir. Moi ben. Iba a coller o disco así para rematar tamén para que se vexa. Aquí está o disco Medrar, que como o nombre indica, pois mira alrededor da mesa, abrir os ollos, dices, que son temas que os tocan a vosotras, en realidad nos tocan a todos. E así para rematar, tedes algunha data de algún novo concerto, xa sea por Vigo, comarca, Galicia? Pois mira, mañá tocamos en Muxía, presentamos o álbum ali, a semana que ven imos a Oren Sound, en Ourense. En Ourense, sí, eu fun algunha vez. Vaya. E o 6 de xuño estamos en Polas Bravas, en Chantada, así como o máis próximo. Moi ben, pois que vaya moi ben todas estas citas, xa sabedes cando saqueis novo single, xa sabemos onde estamos, que vaya moi ben. Moitas gracias por vir. E non nos despedimos así, xa bo fin de semana e ata o martes.